Obrigado por contar conmigo para este evento. Nada, preséntome, son Diego Cabarcos, son tamén antigo alumno do IES Perdouro. Estaba ali xa cando o modelo Burela comezaba a dar os seus primeiros pasos, con algunhas das primeiras iniciativas. Bon, canto á miña formación, son graduado en inglés pola Universidade da Coruña. Fixen tamén o mestrado en formación de profesorado nunha outra universidade bueno, a nivel estatal, e actualmente estou finalizando tamén pola mesma Universidade de Coruña o grao en galego e portugués. Para unha das materias que teño, que é Lingua Galega e Sociedade, considerei pois moi acaído e relevante, xa que ao longo de todos estes anos seguín desde a distancia as iniciativas de modelo Burela, pois incluir, pois de alguna maneira, todo o que se fai desde modelo Burela e expor e analizar pois toda a actividade que leva facendo ao longo destes anos de dinamización lingüística, non só no centro, senón na contorna e máis a nivel internacional. Eu centrome neste traballo meu en 3 liñas que tamén fan un repaso ao longo do tempo das actividades do modelo Burela, como son palabra e memoria e a súa incidencia normalizadora sobre os usos escritos, non, na comunidade lingüística e a reversión da diglosia. Evidentemente o proxecto Neo e a súa relación co fenómeno do neofalantismo, xa que tamén é unha forma de outorgar contextos comunicativos na docencia que sexan relevantes para o uso e a promoción do galego, e tamén me centro nas actividades vinculadas coa promoción da lusofonía e o multiculturalismo como medios reintegradores e unha ponte bidireccional de comunicación entre a comunidade local e a internacional. Vas defendendo o traballo? Pois este traballo nun par de semaniñas, aí a principios de xullo será. E quen o dirixe? Claro, este é para unha materia, entón non sería o meu traballo final de grado, mais o profesor que imparte a materia é Alexandre Pérez Vigo. Xa coñece o teu traballo ou ainda está á espera de coñecer? Coñece unha parte, bon, quedelle coñecer a parte final, digamos, mas coñecerá en breve. E coñecía a existencia desta pedagogía ou non? Coñecía, comentoume que algo lle soaba, que coñecía tamén a Nicola Birmingham, que estivera ali realizando hai uns anos un estudo sobre o modelo Burela, mais non o coñecía moi a fondo, entón tamén pois digamos, un dos obxectivos é que tamén pois, chegue o que ven sendo o modelo Burela a ese ámbito máis académico, non? Expandilo e difundilo ali tamén. Pois cando defendas o traballo fai dos partícipes de non só dos resultados, senón dos comentarios que surxan a partir da túa intervención. Farei. Non sei se ainda continúa Sara por aí. Continúa. Continúa. Estou. Sara, estás por aí? Estou, dime. Ben. Pois, a ver, ainda podemos ter-te 2 minutos máis? Sí, adiante, sí. Pois, quería que nos falases de cando defendiche o teu traballo, cal foi a acollida que tiveron os teus profesores, quen dirixiu o teu traballo, un pouco que repercusión tivo. Sí, pois a verdade é que, claro, eu ao principio tiña un pouco de dúbidas co tema, non pola miña parte personal, que o tiña clarísimo, senón por como sería acollido na universidade, porque era un tema que levaba a Barcelona, que eran totalmente alleos á realidade que se pode estar vivindo en Burela, que é probable que os meus profesores non souperan situar Burela no mapa, e claro, ao principio pois tiña moitas dúbidas, pero en canto propuxen o tema, a verdade é que desde o principio tivo boa acollida, aínda que, pola banda do profesorado, pois seguían con dúbidas hasta que puidera contextualizarlles ben o porqué da relevancia
de contar estas historias dos veciños e veciñas caboverdianos e caboverdianas de Burela. Entón, bueno, o director do traballo do fin de máster foi Juan José Caballero Gil, que é un xornalista que non ten relación en realidade con ninguna destas áreas temáticas, digámoslo así, pero el veu desde, claro, desde o primeiro momento o tema, a verdade é que apoiou desde o primeiro momento en como levalo adiante, en como tirar adiante, e despois, en canto a exposición, tamén tuvo moi boa acollida. Tiven no tribunal pois a 3 persoas que foran profesores meus no máster, de áreas moi diferentes, pero moi vinculadas un pouco ao xornalismo máis social, e a verdade é que a valoración foi boa, e a pesar de que foi telemático porque era época pandémica, pois moi boa sensación, e tive moitas felicitacións por precisamente como levar a Barcelona un tema que eles non tiñan coñecemento desta realidade. E os entrevistados foron todos xaboverdianos ou os entrevistados para o teu traballo foron todos migrantes ou había tamén entrevistas a persoas autóctonas? Sí, o sea, había unha mezcla, claro, porque como estamos falando tamén un pouco nesta xornada, estaba a achega desde dentro e a achega tamén do perímetro, non? Entonces, estaban, por unha parte, os protagonistas do traballo en sí, que eran caboverdianos e caboverdianas, pero por outra parte, tiña fontes externas, tanto de Burela como tamén de outros lugares. E como che foi con esas fontes externas? Levache así sorpresa? Bueno, no, sorpresas no, aproximacións diferentes, non, maneiras diferentes de velo, porque había varios profesores de instituto, profesoras de instituto, despois tamén tiña, bueno, investigadores que fixeran outros traballos diferentes de identidade caboverdiana, bueno, tamén tiña produtores do documento, bueno, Manolo Maseda, por exemplo, entonces eran como aproximacións moi diferentes a un mismo tema. Entón, bueno, pois tiña a versión do aquí presente de Bernardo Penabade por un lado, por outro lado a visión máis audiovisual de Manolo Maseda, por outro lado a de Antoni Castel, e, bueno, tamén a de outras persoas que participaron. Entonces, bueno, aproximacións moi diferentes.